Un millón de razóns para dicir non ás drogas. Ese é o lema da campaña de sensibilización social coñecida como Panos Brancos contra a Droga, que este luns se celebrarán Cambados. Hai que prevenir, hai que sensibilizar, hai que acompañar as víctimas, que sempre son para nós persoas queridas e reinsertables, e hai que denunciar por activa e por pasiva pois as mafias do narcotráfico, sexan de Cambados, de Vilanova, de Vilagarcía, de Bayona, de Cee, de Corcubión, de Fisterra, de Malpica, non somente a Arousa, pero en Cambados, pois, todos recordamos aquelas escenas e aquelas loitas de moitas mulleres nos anos 90. Ás 11 da mañá terá lugar a lectura dun manifesto, a firma da bandeira que estará na praza do Concello dispoñible para todo aquel que queira firmar, a solta de globos blancos e para finalizar os actos unha actuación musical, tal e como explicou a alcaldesa da vila, Fátima Val. Representando evidentemente a todo o Concello de Cambados, logo faríamos unha solta de globos brancos, despois firmaríamos a bandeira contra a droga, por último, unha bandeira que vai estar colgada na fachada do Concello durante todo o día para que todas aquelas persoas que queiran achegarse e escribir pois calquera reflexión en relación co mundo da sensibilización social pois poidan facelo, e despois remataríamos cunha pequena actuación musical.